Dous son os obxectivos principais que persegue a AVE coa apertura desta ludoteca. Por unha banda, incentivar as compras nos locais asociados á entidade e por outra, facilitarlles aos clientes con nenos o poder facelo. A ludoteca abrirá as súas portas nos locais multiusos existentes a carón da Praza de Abastos durante todo este mes de agosto, os xoves e os venres, de 11 da mañá a 2 da tarde. Para poder acceder a ela, tan só haberá que ter unha das entradas que serán repartidas entre os seus clientes polos establecementos participantes. A idea xurde de repartir tickets nos comercios asociados, con ese ticket pois poder deixar ao neno pois na ludoteca disfrutando, facendo xogos e tal durante unha hora para que os pais pois podan dedicarse a outras cousas como ir de compras ou a tomar un café ou a ter unha horiña pois libre de ocio polo pueblo. Porque bueno, a veces pois a xente pois se queixaba un pelín pois cos nenos, a mellor entrar na tenda, pois veño máis tarde e tal, pois pareceunos unha idea pois de montar algo así pois para que poda a xente disfrutar un pouco máis, deixando aquí o neno con toda a seguridade do mundo. Nada, pois se isto sigue adiante, ten boa cabida, pois seguir facendo pois en fechas señaladas como poden ser as Navidades ou Semana Santa. Dende o Concello, que colabora con esta iniciativa, destacaron a importancia da mesma, xa que contribúe a fomentar o comercio local. Desde o Concello darlle enhoraboa a Asociación de Empresarios por este tipo de actividades, porque bueno, redundan na economía boirense, por, bueno, é un sector, o comercio é un sector productivo grande no Concello, e bueno, e o que esta iniciativa que está facendo é fomentando o uso de compras no comercio local. O último día de funcionamento da ludoteca, o venres 30 de agosto, celebrarase tamén unha festa con xogos e hinchables para os máis pequenos. Ese día haberá tamén 2 sorteos presenciais de 100 euros cada un en vales de compra para poder canxear entre os comercios adheridos a esta campaña.